8 de marzo é a data simbólica na que celebramos os inmensos mundos de mulleres diversos que contribúen a mellorar cada día a nosa vida, desde os máis distintos ámbitos e as máis diferentes sensibilidades. E por iso eu celebro tamén a sororidade, en min e en todas. Nalgún poema pasei frío e pasei fame, sentín padecementos que non eran meus, cos vosos fillos metidos no cerrado, cas vosas criaturas en riba dunha mula, cos vosos bebés nunha caixa de cartón, cas vosas crías ao lado da lareira. Nalgún poema pasei frío e pasei fame, sentín apedrar o trigo contra a carne que dar por portas, apañar garabullos na memoria, prender o lume e ir por sono á fonte para que durman os fillos da pobreza. Nalgún poema pasei fame e pasei frío. Por suposto, é importante termos unha data simbólica, non? Como o 8 de marzo, para celebrar ese mundo de mulleres, porén, considero tamén que en moitas ocasións as datas sinaladas e as efemérides contribúen, tal vez, a reducir, de algunha maneira, a importancia ou a focalizar, non? un aspecto, neste caso pois o feminismo, a un día ao ano, cando son temas e aspectos importantísimos que deben ser tratados de maneira transversal, por suposto, de maneira profunda, rigorosa, e cada día do ano, porque as mulleres e os problemas das mulleres e do avance do feminismo non se circunscriben a un día ao ano, o 8 de marzo, senón que están presentes na nosa vida de maneira vertical e horizontal os 365 días do ano.